Unha dúcia de obras protagonizarán a Mostra de Teatro de Ribeira. Esta nova entrega desenvolverase entre setembro e decembro e chegarán compañías nacionais, internacionais e o Grupo de Teatro Municipal. O telón levantarase no novo auditorio de Ribeira coa Mostra de Teatro 2026. A cita, moi agardada pola veciñanza, arrancará o vindeiro 25 de setembro e estenderase a toda 8 de decembro. Nesta ocasión representaránse nas táboas 13 obras e hai novidades, o que reafirma que se trata dunha mostra consolidada no municipio e tamén a nivel comarcal. E será o primeiro ano no que incluamos pois unha peza de corte internacional, unha compañía belga que vai a estar pois no noso municipio o 23 de outubro, Sleeps Inside, vai a estar representando pois o grupo Okidok, penso que o digo ben, en belga, non estou segura, pero, dende logo, damos un salto de calidade introducindo compañías, como digo, pois dun corte internacional e tamén de corte nacional. Aquí temos, pois, a produtora Contraproducións de María Galeana, que vai a estar, pois, o 2 de outubro, nesa segunda sesión con Yo solo quiero irme a Francia. E, polo tanto, creo que o salto de calidade que dá a mostra de teatro, pois, é notable, non? Ademais, esta Mostra de Teatro 2026 terá un cartel protagonizado por grandes producións galegas. Vamos a contar, pois, con compañías como Tarabela, como Leti da Taberna, como Teatro Redrum, que son, pois xa, mala sombra, vellas coñecidas desta casa, benvidas a este novo buque insignia do que presumimos tanto, que é o Auditorio Municipal, pero vamos a contar tamén, pois, como non, con Ibuprofeno Teatro, que tamén pois, xa é unha habitual, pero que este ano podemos nomeala como a gran recoñecida dos Premios María Casares. Foi a máis galardoada, polo tanto, pois un ano máis tiña que estar nesta casa. E como non, pois acabamos con ese grupo de teatro municipal, presumindo de ribeirenses, pero non podía ser de outro xeito no que esta mostra de teatro contase tamén co talento local, Coa participación de Kiko Cadaval en Os dous de sempre e de Susana San Pedro en Manual de Patronaxe. E como broche final estará o Grupo de Teatro Municipal que estreará a súa obra de Talpau o 18 de decembro. o que máis nos enorgullece é ter un grupo de teatro municipal de xente que prácticamente podemos dicir que é profesional, que levan moitísimos anos traballando pois as órdenes, primeiro de Chiqui Durán, agora de Óscar, e que desde logo teñen pois unha gran traxectoria no teatro municipal. Estamos a falar pois dese estreno que faremos o 18 de decembro, que será o peche, como decimos, da mostra de teatro, pero que o seu prezo vai a estar pois fora do que é o abono. Van a presentar pois unha obra que se chama de Talpau, da que pois máis adiante daremos pois moitísimos máis detalles cando chegue o momento, pero dende logo creo que é o mellor xeito de empezar casi a programación de Nadal e ademais de rematar pois esta programación tan importante para nós como é a mostra de teatro. Manual de Patronaxe de Teatro do Noroeste abrirá esta nova edición o vindeiro 25 de setembro. Os interesados en asistir deben estar atentos, xa que a venda de entradas arranca o 2 de setembro. Sin ningunha subida de precio, vai a establecerse a 4,95 euros precio público. Tamén teremos o bono, igual que sempre, a 35 euros máis gastos de xestión. En esta ocasión, pois, vamos a apostar de novo pola cultura, a diversión e o entretenimento con 13 obras de teatro de diversas categorías e vai a ter cabida tamén pois unha non só da escena galega, sino tamén da escena nacional e ademais unha dentro da escena internacional. A Mostra de Teatro de Ribeira reflicte co seu cartel o crecemento exponencial que esta terá no ano e novamente terá o Auditorio Municipal como centro neurálxico.